comezaron as obras de mellora e ampliación da estrada provincial que dá acceso ao Parque Central de Galicia. Estánse a levar a cabo no tramo duns 3 km que conecta a capitalidade de Antas de Ulla co futuro parque en Nugallás e contan cun investimento de 425.000 euros da Deputación. A finalidade é preparar a vía para o alto volume de tráfico que se prevé coa apertura do Parque Central de Galicia e garantir a seguridade e comodidade dos condutores. A esta primeira fase seguirá a drenaxe da vía e a limpeza de cunetas, a pavimentación cun aglomerado en quente e a súa sinalización. Ademais das obras en Antas de Ulla, a Deputación acomete o acondicionamento dun treito duns 4 km da vía provincial que comunica a parroquia lucense de Coeses con Terlama, en Guntín. O investimento supera os 192.000 euros. A estrada dá servizo á veciñanza de varios núcleos de poboación de ambos os dous concellos e a varias empresas asentadas na zona.